non sei como teremos que dicer isto en galego, os coelliños de Indias. Por que? Porque este é o primeiro acto de a presentación deste libro. O libro foi publicado no mes de setembro, ten 3 meses escasos, e aínda que recibín algún convite para presentalo, lembro o caso dun centro social en Madrid, dunha organización de estudantes en Valladolid. O certo que rexeitei eses convites, mas pensei que ao final, como as cousas ven así, compría facer o esforzo de tentar presentalo, e este é o primeiro acto, algo que supoño que ten as súas vantaxes e agocha tamén as súas eivas. A vantaxe principal é que será máis espontánea a miña exposición, mas probablemente será tamén unha exposición menos artellada, menos seria, menos pensada. Por que decidín, hai algo así como un ano, escrever este libro? Por dúas razóns fundamentais. A primeira non era outra que a identificación dun vacío nos meus textos sobre o mundo anarquista, libertario ou autoxestionario. Explícome. Nos últimos 10 anos, na última década, publiquei, se non estou errado, 5 libros sobre estas materias. En 2010 apareceu unha antoloxía de pensadores e pensadores anarquistas e afíns. 3 anos despois apareceu un texto, Repensar la anarquía, que se propuña adaptar o pensamento libertario clásico á realidade presente. En 2017 saiu do prelo un traballo sobre o anarquismo ruso ao abrigo das revolucións de 1917. E no ano pasado, en 2018, publiquei unha monografía, Anarquistas de Ultramar, tendes por aí algunha copia, sobre a relación entre o mundo anarquista e a colonización, e agreguei outra que pretende ser unha especie de introducción pedagóxica ao anarquismo español. Ningún deses textos se interesaba por reflexionar sobre a realidade que temos diante dos ollos aquí e agora, como reza o subtítulo desta obra que presento hoxe. E parecíame que merecía a pena, aínda que de maneira moi breve, tentar asumir a tarefa correspondente. A segunda razón é que, aínda que eu non participo nas liortas, creo que esta é a palabra axeitada para retratarlas, nas redes sociais, porque me parece que hai moita xente que abusa, por exemplo, do anonimato para dicer cousas que non se atrevería a dicer noutras circunstancias. Iso non significa que non lea o que se espalla polas redes sociais e que non tente aprender dos debates para ben ou para mal, coa vontade de identificar discusións interesantes e tamén de asaltar determinados vicios que desde o meu punto se revelan por aí adiante. O produto final neste texto está configurado por 5 capítulos, no bo entendido de que eu vou deixar de lado hoxe o segundo, que pretende categorizar dúas figuras omnipresentes no mundo libertario, o que chamo con un bocadiño de ironía os anarco-testosterónicos e os anarco-bolcheviques. Supoño que a consideración destas dúas figuras, aínda que ten que ver co argumento central do libro, non é literalmente central, de tal xeito que prefiro aparcar, afastalo un momento da miña consideración en proveito da consideración paralela dos outros 4 capítulos. O primeiro deses capítulos bebe do título xeral da obra, Anarquistas e Libertarias. Sempre digo que os adxectivos que estou utilizando para perfilar esta distinción interésanme pouco en termos literais, que o que me interesa realmente é o que esconden por detrás. Xa sei que aos ollos de moita xente os adxectivos anarquista e libertario son sinónimos perfeitos. Eu mesmo, de cote, emprego eses adxectivos como sinónimos. Mais interésame mergullar nas posibilidades que se derivan de outorgar significados vagamente diferentes ao un e ao outro. Explícome. Considerarei que un anarquista é alguén que leu Bakunin, Kropotkin ou Malatesta e que mal que ben se adire
as ideas correspondentes. Son leituras moi recomendáveis, mas interésame máis a perspectiva que vencello co segundo adxectivo, co adxectivo libertario. Entenderei que un libertario ou unha libertaria é unha persoa que leu ou non Bakunin, Kropotkin e Malatesta, mas que na súa vida cotidiana, de maneira espontánea, vivencial, non ideolóxica, reflicte un compromiso rotundo coa causa da autoxestión, da democracia directa ou do apoio mutuo. Paréceme a min que no Estado español, nos últimos anos, ao abrigo fundamentalmente do movemento do 15 de maio, se rexistrou un pulo crecente de iniciativas de corte libertario, non necesariamente acompañado, porén, dun pulo paralelo das organizacións identitariamente anarquistas. Digo do outro xeito. Se estamos a falar de labregos chineses de hai 2000 anos, paréceme que é pouco afortunado atribuirlles a condición de anarquistas. Sospeito, en trocas, que se os descrevemos como libertarios, teremos un termo máis suave, menos directo, que probablemente reflicte a realidade de maneira máis saudável. No libro que mencionei hai uns minutos, Anarquistas de Ultramar, aviso ao lector desde o principio que cando emprego o adxectivo anarquista estou a identificar persoas e organizacións que se autodeclaran como anarquistas e que beben da tradición ideolóxica correspondente. Reservo, en trocas, o adxectivo libertario para dar conta da condición dos integrantes dunha chea de comunidades indígenas que nos 5 continentes e desde tempo inmemorial asumiran un compromiso máis ou menos claro coa lógica da autoxestión, da democracia directa ou do apoio mutuo, de tal maneira que me interesa distinguir unha e outra realidade. Termino as miñas observacións sobre este primeiro capítulo. A miúdo, nas miñas palestras, me deixo levar pola afirmación de que moitos dos anarquistas máis consecuentes que coñecín nunca non sabían que eran anarquistas. Eran anarquistas vivenciais, que reproducían, repito o código, de maneira espontánea e inercial a lógica da autoxestión e do apoio mutuo e que non tiñan ninguna necesidade de saber que eran anarquistas, algo que me parece francamente prescindível, con todo o respeto para os anarquistas, tanto máis canto que eu son, nunha leitura lexítima, un máis de entre eles. O capítulo terceiro, xa avisei que ia prescindir do segundo, o que pretende é levantar un balanzo do movemento anarquista, libertario, autoxestionario entre nós no momento presente. Idesme permitir que para dar conta do sentido de fondo dese balanzo lea os diferentes epígrafos nos que está dividido. Las divisiones internas, el sindicalismo libertario, los centros sociales, los espacios autónomos, la violencia y las presas, las mujeres, jóvenes y ancianos, mujeres y hombres, los derechos de los animales, de la descentralización, un reto pendiente, el mundo rural, escarbar en otras visiones de la realidad, los espacios de ocio, el diálogo con creyentes, tender puentes con corrientes heterodoxas, la descolonización, el cambio que seduce a organizaciones enteras, en fin, la producción teórica. Vou isolar media dúcia destes debates para tentar transmitirvos o sentido do fondo da reflexión. Cal é o primeiro deles? No mundo anarquista, desde o século XIX, hai moitas discusións que remeten á existencia de divisións internas. Nese século xa se falaba de anarcoindividualistas, anarcomutualistas, anarcocomunistas, anarcocolectivistas, máis adiante de anarcosindicalistas. Mesmo hoxe fican sobre o terreno moitas desas divisións, fálase de especifistas, de plataformistas, de anarquistas sociais, de anarcoprimitivistas. Eu teño a impresión de que a abrallante maioría das militantes das organizacións libertarias
terían grandísimos problemas para identificar que significan todos estes adxectivos, que teñen un relevo moi limitado. Considero, porén, que por trás hai dúas grandes discusións bastante máis interesantes que as que propoñen esas cualificacións e que dan conta de debates que teñen un relevo real nas organizacións libertarias. A primeira desas discusións opón a anomia e a identidade. Hai xentes que consideran que compre artellar movimentos que aparezan de maneira espontánea, sen vontade de ficar sobre o terreno, toda vez que o alicertamento deses movimentos carreta case por necesidade a xeración de estructuras burocráticas paralelas. E hai xentes que en sentido diferente consideran que compre artellar organizacións firmemente alicerzadas, con programas, debates internos que procuren achegar vontades, que procuren tamén, por certo, administrar a herdanza do pasado. No ámbito teórico, pareceme evidente que a segunda posición ten unha presenza moito máis forte do que a primeira, mas en modo ningún compre desbotar os efeitos que a primeira ten en moitos debates organizacionais que se desenvolven entre nós. A outra grande discusión enfrenta dunha banda a hedonistas e a xentes que apostan pola autocontención. Este é un debate de sempre no mundo libertario, non é novo. Funde as súas raíces no século XIX. Teño a impresión de que a conciencia do colapso que se nos bota en riba ten provocado un pulo crecente das posicións que apontan á autocontención, mas en calquera caso admitiré de bo grao que esta disyuntiva non está claramente resolta. Como debemos actuar diante da traxedia? Procurando sorrir, procurando manter a vitalidade ou pola contra asumindo que a nosa conducta é lóxica que dea conta dos termos desa traxedia. Outro dos epígrafes mencionei no hai un par de minutos interésase polo sindicalismo libertario. O sindicalismo libertario está en crise, como está en crise en realidade todo o sindicalismo. E supoño que unha das razóns principais é a énfase abusiva que o sindicalismo atribui ao salario e ao emprego en detrimento dun conxunto de elementos que merecerían unha atención paralela. O que veño de dicer sospeito que explica por que grupos humanos moi numerosos, as mulleres, os inmigrantes, os desempregados, comúnmente están afastados das estruturas sindicais. Sempre que teño a oportunidade, afirmo que desde o meu ponto de vista, un traballador ou unha traballadora en xeral, un sindicalista en particular, ten que facer tres grandes preguntas que normalmente non se fan. A primeira é a relativa a como traballamos. As palabras alienación e explotación desapareceran de maneira chamativa do discurso das cúpulas dos nosos sindicatos mayoritarios cando definen poderosamente a nosa vida cotidiana dentro e fora dos postos de traballo. A segunda grande pregunta é relativa a para quen traballamos. Esta era a pregunta principal que se facían os sindicalistas da CNT e da UGT antes da Guerra Civil, cando o seu proxecto principal consistía en deitar abaixo o capitalismo. Hoxe parece como si o capitalismo fose en trocas o aire no que inevitablemente temos que nos mover. A terceira e última grande pregunta é a relativa a que facemos, que bens producimos, que servizos dispensamos. Non vai a ser, por exemplo, que o que facemos hoxe poña en perigo os direitos dos integrantes das xeracións vindouras. Aínda que hai moitos motivos para criticar agremente o propio sindicalismo libertario, pareceme que sería unha decisión desafortunada a que invitase a tirar pola borda o que significa. Entre outras razóns porque, ao menos en termos numéricos, xa sei que isto ten un alcance limitado, sigue sendo a punta de lanza do movemento libertario. Tende presente que no conxunto do Estado, segundo unha estimación, a CGT ten 80.000 afiliados, a CNT 5.000.
Son cifras respeitáveis, aínda que é lexítimo pôr en cuestionamento que todas estas xentes estean a loitar por un proxecto que mereza a etiqueta de libertario. Si o sindicalismo está en crise, non parece que poidamos dicer o mesmo dos centros sociais moi activos, en crecemento, ocupados ou non ocupados. O vencello dos centros sociais coa vida de bairros e de vilas parece que é singularmente interesante e afortunado. Nas últimas 2 semanas tiven a oportunidade de palestrar en 2 ateneos libertarios en pequenas vilas, unha de Cáceres e outra de Toledo. A de Cáceres era Hervás, 5.000 habitantes, a de Toledo, La Iglesuela, 300 habitantes. Isto dá que pensar, que existan ateneos libertarios en lugares tan pequenos obriga a sopesar seriamente a idea de que o movemento correspondente é máis forte do que unha primeira leitura invita a concluir. Para o dicer toda a verdade, a abrallante maioría das persoas que traballaban neses ateneos libertarios eran neorrurais, non eran os habitantes autóctones das vilas que veño de mencionar. Creo, alén do anterior, que estes centros sociais manteñen unha relación moito máis fluida cos espazos autónomos autoxestionados que foran agramando que a que manteñen os sindicatos, e esta é unha eiva adicional destes últimos. Moitas veces dixen que a miúdo critico como Comisións Obreiras e a UGT, con centenares de miles de afiliados, con recursos económicos razoablemente importantes, no decurso das 4 últimas décadas non foran quen de artellar outro proxecto autoxestionario que unha modestísima axencia de viaxes. Estamos na obriga de preguntarnos, porén, se o mundo libertario foi máis hábil e traballador. Cales foran, por exemplo, as iniciativas autoxestionarias promovidas polos sindicatos de corte libertario. Mencionei hai un momento os espazos autónomos. Desde hai moito tempo defendo a construcción de espazos autónomos autoxestionados, desmercadorizados e, oxalá, despatriarcalizados. Non teño ningunha dúbida de que esos espazos creceran e visiblemente nos últimos anos. Case me atrevería a decir que son a única fonte de alternativas saudável que está a manifestarse. Eses espazos autónomos, estou a pensar no que significan grupos de consumo, ecoaldeas, cooperativas integrais, formas de banca ética e social ou incipiente movimento de traballadores que en réxime autoxestionario cooperativo se fixeran co control de empresas que estaban a piques de pechar, configuran unha realidade que sería moito máis interesante si confederase as súas diferentes iniciativas e acrecentase a súa dimensión de confrontación co capital e co Estado. No capítulo que comento agora, hai tamén un texto que se refere ao papel, desde o meu punto de vista, moi interesante que desenvolven o que decidín chamar os espazos de ocio. Explícome. Cando nun movimento social ou nun sindicato hai un problema, parece que normalmente procuramos respostas orgánicas. Convocamos unha asamblea, creamos unha comisión para resolver ese problema. Moitas veces os problemas se resolven antes nunha mesa, nun bar, nun espazo de ocio, que procurando esas iniciativas que algo lembran ao traballo institucional. En realidade, o de ocio é o contrario do negocio. Parece que o traballo militante é iso, un traballo con todos os elementos negativos que carreta esta palabra. Romper con esa dimensión laboral, de obrigación estricta e procurar espazos de ocio pareceme un consello moi axeitado. Estudo tamén nese capítulo a deriva que nos últimos anos e desde o meu ponto de vista experimentaran organizacións que non hai moito estaban no mundo libertario e que foran achegándose ás institucións. Este fenómeno, e permitídeme que esqueza os nomes, desde o meu punto de vista se desenvolveu en todos os ámbitos importantes.
o do sindicalismo, o dos movementos sociais, o dos medios de comunicación. É verdade que estas organizacións conservan algún tipo de toque de carácter libertario ou nelas siguen a traballar xentes que desenvolven unha tarefa de corte libertario. Mais teño a impresión que a deriva destas organizacións era inevitável que descapitalizase o propio mundo libertario. Agregarei, en fin, para terminar este balanzo, que nos últimos anos se manifestaran tamén iniciativas novidosas que creo que son moi interesantes. Propoño un exemplo do que quero dicer. Os encontros do libro anarquista ou do libro libertario que foran revelándose en nunha chea de cidades no Estado español e que configuran desde o meu punto de vista un espazo interesante pola súa transversalidade. Permiten que xentes que en virtude de razóns probablemente respeitáveis procuraran camiños diferentes encontren un espazo común e o encontren, alén diso, ao abrigo dunha instancia que ten que ver cun proxecto que remete á historia mesma do anarquismo, o feitizo que produce a palabra escrita manifesta, neste caso, a través dos libros. Algúna vez me preguntei cantos libros, cantos títulos edita o ano e o Partido Comunista de España. 3, 4, 5. Cantos títulos edita ao ano o Movemento Libertario? 100, 200. Isto me parece que é unha riqueza moi interesante na que cumpriría mergullar como indicador dunha vontade de construir discursos alternativos e de levalos á palabra escrita. O terceiro capítulo, o cuarto da obra, máis o terceiro que quero glosar, pretende considerar a relación entre o anarquismo e a cuestión catalana contemporánea. Explícome. Cando hai pouco máis de 2 anos se verificou o referendo do 1 de outubro, eu decidín ficar caladiño. Por qué? Porque non gostei moito do debate que se desenvolvía no mundo libertario. Pareceume que era un debate precipitado, no que interviron, por certo, algúns dos santóns deste mundo para demonizar os anarquistas cataláns que interpretaban a miúdo, que estaban a asumir posicións francamente colaboradoras co nacionalismo, entendo eu que con argumentos pouco axeitados. 2 anos despois, interpretei que pagaba a pena volver sobre esta discusión. Eu teño a impresión de que o primeiro que debo salientar é que houbo certamente unha división entre o anarquismo catalán e o propio do resto do Estado. A maior parte do movemento anarquista catalán participou con graus e perspectivas moi diferentes niso que se deu en chamar o procés. No que atinxe ao resto do Estado, houbo división de opinións. Hai xente que simpatizou coa perspectiva dos anarquistas cataláns, sospeito que a xente máis veterana, que tiña unha lembranza da represión nacional nos anos do franquismo, se cadra as xeracións máis novas simplesmente pasaron do debate, nin demonizaban os anarquistas cataláns, nin os apoyaban, e houbo unha parte significada do movemento libertario español que entrou nunha confrontación dialéctica aguda co que entendía que era unha deriva pouco afortunada do anarquismo catalán. A relación entre o anarquismo e a cuestión nacional é extremamente complexa. Supoño que un retrato desa complexidade achega o feito de que no mundo anarquista hai como pouco 2 grandes visións en relación coa cuestión nacional. A primeira, se callar hoxe a mayoritaria, considera que nacións e nacionalismos son artificios criados polas burguesías nacionais correspondentes coa vontade evidente de defender os seus intereses ao abrigo de proxectos interclasistas. Mas hai outra visión diferente que ten manifestación moi clara nos escritos de Bakunin e de Kropotkin, os dous principais pensadores anarquistas de sempre, que considera de maneira máis plácida a cuestión nacional e estima que debemos facer análises concretas das circunstancias que a rodean. Probablemente, en terminoloxía actual, Bakunin tería afirmado que compre distinguir
os nacionalismos que surxen dos Estados dos nacionalismos que surxen contra os Estados. Por trás desta discusión existe desde o meu punto de vista unha carencia básica. As persoas que interveñen nela non se preocupan por definir o que entenden por nacionalismo ou por definir o que entenden por procés no caso catalán. Alguén que defende o dereito de autodeterminación, que se solidariza con unha lingua minorizada e que rexeita as ínfulas do nacionalismo de Estado é un nacionalista? Supoño que esta pregunta resiste moitas respostas diferentes e o menos que podemos facer, se o que queremos é procurar unha aproximación ou ao menos facernos entender, é definir con claridade os conceitos que empregamos. Alén do anterior, considero eu que hai 4 grandes discusións que rodean o vencello do anarquismo coa cuestión catalana. A primeira é a relativa á condición de clase do movemento secesionista catalán. Algúnha vez nas redes sociais, con un bocadiño de ironía, dixen que Cataluña debía ser o país máis rico do mundo porque había máis de 2 millóns de burgueses nas rúas protestando. Parece que a burguesía catalana non debe ser tan mayoritaria. Alén diso, sobran os motivos para concluir que a grande burguesía catalana non apoiou precisamente o proceso soberanista. As grandes empresas fuxiron, non esquezades, hai 2 anos, e alén diso, no texto, plantexo unha discusión relativa a por que non se fala nunca da burguesía española. De feito, hai 2 anos, fixen unha pesquisa en Google e a expresión burguesía catalana aparecía 2 veces máis que a expresión burguesía española. Debe ser que Mariano Rajoy ou Pedro Sánchez son os representantes do proletariado hispano, como si aquí só existise unha única burguesía. Non só iso, hai moita atención sobre as aberracións que pode carretar un Estado catalán inexistente e sospeito que moi pouca atención sobre as realidades materiais dun Estado español materialmente existente. Sobre esta discusión pendura outra, a relativa a se os nacionalismos son, por definición, movementos interclasistas. Teño a firme convicción de que o son, aínda que compre analizar polo miúdo como se manifesta en cada nacionalismo ese proxecto interclasista. Non teño que ir moi lonxe na procura dun argumento central, o que aporta o nacionalismo galego. O nacionalismo galego surxiu hai 100 anos, ben o sabedes, ao abeiro das Irmandades da Fala. E até a Guerra Civil, desde o meu punto de vista, foi un movimento fundamentalmente pequeno burgués, vencellado, porén, cos intereses das clases populares que defendía. Cando reapareceu nos estertores do franquismo, era un movimento nacionalista que operaba, sen embargo, en ausencia dunha burguesía nacional. Isto compre salientalo. A idea de que todos os nacionalismos reflecten no mesmo ámbito, coa mesma intensidade, a presenza de burguesías nacionais que os dirixen e manipulan, pareceme unha idea deturpadora da realidade. Si na Galiza hai unha burguesía nacional e a burguesía nacional española. Algo que invita de novo a distinguir entre esos nacionalismos que surxen dos Estados e os nacionalismos que surxen contra os Estados. Unha segunda discusión importante é sobre o direito de autodeterminación co correlato da figura dos referendos. Eu acredito no direito de autodeterminación. Por que? Porque me costa moito traballo acreditar no dereito de exodeterminación. En Cataluña hai un problema político que se revela como pouco a través de 2 circunstancias diferentes. A primeira, e desde o meu punto de vista a menos importante, é a certeza de que hai unha parte significada da sociedade catalana que non desexa viver en España. Non sei se o 30, o 40, o 50 ou o 60% da población. Interésame moito máis a segunda manifestación, que lembra que en Cataluña hai unha maioría abrallante da cidadanía que quere ser consultada sobre esta materia. En esa maioría abrallante danse cita
soberanistas, nacionalistas, independentistas, naturalmente, mais tamén moita xente que é partidaria de manter o vencello co Estado español, mais que considera democráticamente que paga a pena someter iso a un referendo popular. Neste ámbito, o único que podo dicer é que eu non podo ser equidistante. Non é a mesma actitude de quen proíbe pola vía represiva un referendo de quen quere promover ese referendo, por moito que o referendo non forme parte da miña visión do mundo ou do miolo da miña visión do mundo. No texto, en un terceiro chanzo, procuro examinar as posicións que os anarquistas cataláns defenderan en relación co procés, que creo que foran calquera caso menos inxenuas, e que aspiraran en todo momento a postular proxectos ben diferentes dos que defendían as forzas políticas os partidos que dirixían o procés. Repito a idea de que me parece que o balanzo xeral desas iniciativas conduce á identificación de algo que non é precisamente inxenuo. Agrego un último elemento máis, que se cadra é o máis importante. De feito, no final do capítulo digo que admito que todo o que dixen antes é discutível, mas pareceme extremadamente delicado o silencio que boa parte do movemento libertario español mantivo en relación co nacionalismo de Estado. Silencio particularmente sorprendente. Se os anarquistas, por definición, o que contestan é a institución Estado, o silencio ante o nacionalismo de Estado pareceme que indica unha falencia fundamental na proposta. Isto ten, por certo, tamén unha dimensión cronolóxica interesante. En que estou a pensar? Nos últimos 2 anos foran publicados no mundo libertario varios libros e unha chea de artigos sobre o problema nacional catalán. Pareceme significativo que nos 40 anos anteriores o mundo libertario non promoveu ningunha discusión en forma de libros, apenas en forma de artigos sobre o nacionalismo de Estado español. Isto, de novo, me parece que remete a unha carencia dificilmente defendível. Permitidme que retrate esa carencia da man de 2 ou 3 anécdotas. Cal é a primeira? Hai case 3 anos, fun convidado a palestrar, invitado por un sindicato libertario, vou esquecer nomes, nunha vila española que está moi perto dunha das fronteiras externas do Estado. Como era inevitável, no xantar posterior á miña palestra, discutimos agremente sobre a cuestión catalana. Lembro que un dos compañeiros, persoa polo demais respeitável e admirável, afirmou que el estaba en contra dos estados, das nacións, dos nacionalismos e das fronteiras. Eu dixen que tamén estaba eu en contra de todo iso, mas que a afirmación tan grosa non contribuía a resolver ningún dos problemas que a cuestión catalana provocaba na miña cabeza. 20 minutos despois, cando o ton da conversa foi moderando, preguntei, e non era unha pregunta malévola, que relación tiñan coas compañeras libertarias da outro lado da fronteira. E responderon axiña que non tiñan ninguna relación con elas. E eu dixen para min, caramba, non dixen para min, dixen en voz alta, caramba, estades en contra dos estados, nas nacións, dos nacionalismos e das fronteiras, mas as fronteiras delimitan de maneira poderosa a vosa actividade cotidiana. Isto remete á lógica diso que foi teorizado por un profesor escocés, Michael Billy, o que el chama o banal nationalist, o nacionalismo trivial. Ese nacionalismo que parecera como se non existise, mas que está en todas partes. Os nacionalismos de Estado son iso. Onde están? Na monarquía, nas institucións, no Parlamento, nas Forzas Armadas, no Poder Xudicial, nos lugares de memoria, na selección de fútbol. Mas parece como se non estiveran, cando marcan poderosamente a nosa percepción dos feitos máis elementais. Permitídeme que, para propor un segundo exemplo, propoña a leitura dun texto de Ferrer y Guardia. Sabéis que Ferrer y Guardia foi un pedagogo, o teorizador máximo da escola moderna, asasinado polas autoridades españolas
en 1909, despois da Semana Tráxica de Barcelona. Hai quen dubida que Ferrer Guardia fose un anarquista porque tiña certa vertente de republicano xacobino que obriga a manter certas distancias. O texto di así: así, por ejemplo, hubo quien, inspirado en mezquindades de patriotismo regional, me propuso que la enseñanza se diera en catalán, empequeñeciendo la humanidad y el mundo a los escasos miles de habitantes que se contienen en el rincón formado por parte del Ebro y los Pirineos. Ni en español la establecería yo, confesé al fanático catalanista, si el idioma universal como tal reconocido lo hubiera ya anticipado el progreso, antes que el catalán 100 veces que el esperanto. Permitídeme que lea a miña glosa destas declaracións de Ferrer. Las palabras de Ferrer incorporan un genuino brindis al sol. Qué bueno sería, nos dice, que yo supiera esperanto y que lo conociera también, supongo, ese pobre y desarrapado alumnado con el que tengo que lidiar. Pero ¿a quién se le ocurre, solo a un fanático catalanista, que como sustituto me sugieran que emplee una lengua regional, entre cursiva? Pero ¿a quién se le ocurre? Llamativo adjetivo este que Ferrer rechaza aplicar en cambio al castellano que utiliza en la escritura, pese a que puestos en ello tan regionales como el catalán. Al parecer, y por añadidura, a nuestro hombre no le preocupaba mucho indagar cuál era la lengua que hablaban esas imberbes desarrapadas a las que se disponía a adoctrinar. ¿Cómo se resuelve entonces la cuestión? Empleando llanamente la lengua del imperio, del Estado, del ejército y de la Iglesia en los confesionarios, presentada, ay del nacionalismo trivial, como la solución lógica, neutra y tranquila, siempre alejada de cualquier suerte de fanatismo. Recupero un último elemento. Lembro que hai uns anos que hallou nas miñas mans un artigo publicado nunha das revistas dun dos nosos sindicatos libertarios. O artigo intitulábase Los anarquistas españoles de antes de 1936 no eran independentistas. O título pareceume extremadamente delicado. Eu entendo que os anarquistas son por definición independentistas en todos os ámbitos da vida. Defenden a autonomía decisoria, a plena soberanía das xentes. Mais admito que este é un uso demasiado xeral do termo que empregaba o autor do texto. Eu esperaba que os anarquistas españois de antes de 1936 non fosen reproductores do nacionalismo de Estado, que é o que me temo que a maioría das veces obxectivamente eran. O quinto e último capítulo do libro propón algunhas conclusións que espero resumir agora de maneira rápida. Cal é a primeira? Moitas veces dixen nos últimos anos que hai unha expresión que empregaban a miúdo os nosos avós e avoas anarquistas e anarcosindicalistas que desde o meu punto de vista ten unha riqueza singular. Falo do que chamaban a propaganda polo feito. Que interpreto eu que estaban dicindo? Estaban dicíndonos: está ben organizar palestras como esta, convocar manifestacións, publicar libros e revistas. O máis interesante que podemos facer, porén, pasa por tentar levar a realidade económica e social as ideas que temos dentro da cabeza. Demostrar que é posible facer as cousas de maneira diferente a que desenvolven as autoridades. Paréceme que esta perspectiva é importante porque, infelizmente, xa o dixen antes, comúnmente falta. Tento recuperar unha consecuencia deste debate. Cando chegan as eleicións, ben o sabedes, nas redes sociais hai discusións agres sobre se compre votar ou non. Eu hai moito tempo que non participo nesas discusións, porque eu rexeito as eleicións porque defendo a autoxestión. Mais interésame establecer este rango de relación entre os datos. Se eu o único que fago é contestar as eleicións sin explicar por que as contesto, por que estou a defender unha orde diferente, asentada non na representación, sino en desenvolvemento da democracia directa, o meu argumento quedará sempre coxo.
E moito me temo que unha das nosas falencias fundamentais fala da debilidade das nosas estructuras autoxestionarias que obriga a botar man dunha explicación de carácter teórico que invita a rexeitar as eleccións sin alicerzar realmente esa rexeición. Segunda das recomendacións. Temos que procurar ir sempre para alén daquilo que temos diante dos ollos. Propoño de novo un exemplo do que quero dicer. Antes preguntábame nunha entrevista pola educación. Eu admito de bo grau que dificilmente mudaremos nada se non mudamos a educación, mas en sentido diferente teño a impresión de que chegamos tarde. A semente que deberíamos semear no sistema educativo non estamos a semeala e, en calquera caso, demorará en producir os seus resultados, de tal xeito que intúo que o colapso que ven vai facer ese esforzo inútil. No mundo libertario, na teoría, hai dúas posicións diferentes en relación coa educación. A primeira, e probablemente a mayoritaria, reivindica a autoxestión e a socialización do ensino público. Como quer que non sempre é imaginável que se poida autoxestionar o ensino público, hai xentes, segunda das posicións, que defenden a construcción de escolas libres e libertarias lonxe do sistema público. O problema principal destas escolas, desde o meu punto de vista, é que adoitan ser paradoxalmente elitistas, algo que conduce ao contrario do que a teoría estaría reivindicando. Hai, porén, unha terceira e última posición que compre lembrar sempre a das persoas que consideran que a educación sempre é un exercicio de domesticación e de manipulación, sexa pública, privada, libertaria, libre, socializada, autoxestionaria ou o que queiramos. Esta é a posición defendida hai varias décadas nun libro maravilloso de Ivan Illich chamado As sociedades en escola. É a posición que defende con moito talento entre nós desde hai anos Pedro García Olivo. Xa sei que, aínda que o rigor desta posición é indiscutível, a súa posibilidade de argallar movimentos prácticos é limitada. Mas en calquera caso poño como exemplo de como é necesario ir para alén daquilo que temos diante dos ollos. Terceira consideración. Díxeno moitas veces. Desde o meu punto de vista, a principal diferenza entre a cosmovisión libertaria e a propia do que con algunha lixeireza vou chamar a esquerda tradicional remete a algo importante. Para a esquerda tradicional, o problema principal resúmese dicindo: aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos que demostrar que somos máis numerosas e máis fortes do que o sistema. A percepción libertaria é parecida, mas agrega un elemento importante. Di, aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos, en efeito, que demostrar que somos máis numerosas e máis fortes do que o sistema, mas nunca podemos esquecer que formamos parte indelével dese sistema que queremos botar abaixo de tal xeito que os seus principios, as súas regras, os seus valores, influen poderosamente sobre a nosa conducta cotidiana. A conciencia disto non resolve máxicamente ningún problema, mas sospeito que non vamos resolver ningún problema se non somos conscientes disto. Cuarta das miñas recomendacións. Hai uns anos, nunha entrevista, o xornalista preguntoume, desde o meu punto de vista, con quen debíamos dialogar e con quen debíamos falar os libertarios. Respondín, claro, que non era a persoa axeitada para responder unha pregunta como esa, mas imaginemos que eu fose o cerebro gris dunha organización e tivese a obriga de enfrentar esa pregunta. Eu respondería: os libertarios, as libertarias, temos que dialogar con todo o mundo ou con casi todo o mundo. Se cadra só sexa por unha razón: non somos superiores a ninguén. Este ritus de superioridade que acompaña, por exemplo, o que chamei antes o anarquismo testosterónico, compre afastalo das nosas cabezas. Alén diso, de todo o mundo se pode aprender. Mais delicada é a resposta á segunda cuestión.
con quen temos que chegar a acordos. Neste caso, estou obrigado a trazar unha clara liña vermella que di que temos que chegar a acordos coas persoas e as organizacións que acreditan na autoxestión e que son conscientes do risco dun colapso xeral do sistema. Isto reduce claramente as eventuais alianzas. É importante, importantísimo o da autoxestión. Podemos, Esquerda Unida ou o BNG non son forzas autoxestionarias. O seu proxecto é un proxecto de representación. Pretenden alcanzar maiorías nos parlamentos para lexislar, vamos supor que así, en proveito das clases deserdadas. É un proxecto respetable, mas non é o meu proxecto. Se non somos quen de tomar nas nosas mans a tarefa directa da libertación a través da autoxestión e da democracia directa, supoño que acabaremos onde estamos a través das miserias que ofrece a vía institucional. Quinta das miñas recomendacións. Eu teño que acreditar na xente común. Creo que o dixen ben. Non afirmei taxativamente que acredite nela, dixen que teño que acreditar nela. Se non acredito na xente común, nada do que estou a contar ten sentido. Moitas veces pasei pola experiencia de comprobar como a xente común ás veces era máis lúcida e tiña máis coraxe que as persoas ideolóxicamente máis formadas, portadoras de discursos barrocos singularmente intensos e, polo demais, moi respeitáveis. Cando últimamente me preguntan por que, a pesar de tudo, conservo a esperanza, adoito responder con dous argumentos. O primeiro salienta a posibilidade de que a conciencia da proximidade do colapso provoque mudanzas importantes na cabeza de moitos dos habitantes dos países ricos do norte. Provoque unha reflexión crítica sobre a senrazón que caracteriza as nosas vidas. A segunda lembra que a solución a moitos dos problemas que para nós no norte rico parecen inabordáveis chegue de comunidades humanas radicadas nos países do sur, moito menos corroídas pola lógica mercantil do capitalismo. Ao respeito, os exemplos do acontecido no último cuarto de século en Chiapas, en México, ao abrigo do zapatismo, ou do acontecido de maneira máis recente en Rojava, esa pequena faixa de terra situada no norte de Siria, na que unha maioría kurda da populación desenvolve un proxecto que deben chamar de confederalismo democrático, pareceme singularmente interesantes. Por qué? Este verano din con unha formulación que me parece suxerente e que tenta explicar por que aínda agora hai moita xente que sente fascinio polos anarquistas españois anteriores a 1936. A tese que emprego afirma que nesas persoas se reuniran de maneira espontánea dous elementos diferentes. O primeiro tiña un carácter precapitalista e remetía ao feito de que a maioría destas persoas procedían do mundo rural ou eran fillos ou netos de xentes que chegaran ás vilas desde o mundo rural, portadoras dunha cultura do colectivo e da solidaridade. O segundo elemento foi, como non, unha ideoloxía surxida na Europa occidental no século XIX, o anarquismo, que achegaba un proxecto xa non precapitalista, sino orgullosamente anticapitalista. Paréceme que este horizonte de mesturar o precapitalista co anticapitalista pode producir frutos interesantes. Antes, falando cunhas amigas, lembrei que me sigue sorprendendo o escasísimo interese que na Galiza de hoxe existe polo movemento agrarista que se espallou no primeiro cuarto do século XX. Un movemento extremamente interesante, loitador, que obedece a unha imaxe diametralmente diferente da que comúnmente se espalla hoxe en relación coa condición dos labregos e das labregas.
Termino. Permitideme que vos lea o último párrafo do libro que mal que ben revela algunhas das miñas inquedanzas de hoxe. Sigo pensando que para estar a la altura destos retos, o colapso, necesitamos organizaciones nuevas que transversales acojan por igual, siempre lejos de instituciones y burocracias, a anarquistas y a libertarias, a gentes que trabajan en los sindicatos y a quienes lo hacen en los ateneos, a las activistas de los grupos de afinidad y a quienes desarrollan su vida militante en centros sociales autogestionados, ocupados o no, a quienes porfían en dar alas a las asambleas del 15M y a quienes se empeñan en sacar adelante los espacios autónomos que he defendido tantas veces, a quienes mantienen organizaciones feministas, ecologistas, pacifistas, decrecentistas, antidesarrollistas y antiespecistas, y a quienes están empeñadas en la solidaridad con las desheredadas del planeta. Creo firmemente que no somos pocas, aunque a buen seguro nos falta tiempo. Obrigado por terme escoitado. Pois supoño que agora sodes vos. Vamos pasando o micro para que se nos oiga ben. Sí. Hola. Hola. Mira, queríache preguntar que opinas sobre o enfoque que se está dando, que lle están chamando a esquerda posmoderna enfrentada co abandono das luitas da clase traballadora. Non sei se me entendes. Sí. É un debate moi complexo. Sí, para min tamén. Non resulta fácil mergullar nas súas augas. O único que creo que debo dicer é que compre fuxir das posicións extremas. As loitas tradicionais agochan moitos problemas, non nos enganemos. Entre eles o fundamental é que a clase obreira, que era o teórico alicerce da libertación, parece que foi desaparecendo en parte e integrándose no sistema noutra parte, non? De tal xeito que non é fácil a tarefa de identificar nese suxeito histórico o movimento de libertación. Mas claro, sería errado desde o meu punto de vista abandonar por completo ese horizonte das loitas no traballo, vamos dicelo así. Sería entregarlle ao capitalismo unha mercadoría moi fácil de manipular, non? Nestas condicións tampouco creo que se pode dicer, como a menudo se fai desde a esquerda zorrocotroca, que o ecoloxismo, o feminismo, o pacifismo son mercadorías sinxelas manipuladas polo sistema, criadas artificialmente. Que a estas alturas se diga isto carreta unha incomprensión dramática da condición da metade da población humana, as mulleres, víctimas dunha secular marginalización simbólica e material, dos retos que temos diante do hábitat natural, que son gravísimos. Nestas condicións, o que dixen hai un momento é a miña mensaxe: fuxamos das interpretacións extremas. Nin a clase obreira desapareceu por completo, nin podemos artellar proxectos sobre a base do que era a clase obreira hai 100 anos, porque esa clase obreira desapareceu. E ao mesmo tempo, aínda que poidan existir, naturalmente que sí, como en todos os ámbitos, manipulacións que surxen das novas realidades de movementos, non esquezamos que eses movementos teñen alicerces moi sólidos. En que estou a pensar coas manipulacións? Bom, onte coloquei no Facebook un comentario porque eu estaba extasiado ollando un telexornal de La Sexta. Estiveran 20 minutos falando das mudanzas climáticas e non apareceu en momento ningún a palabra capitalismo. Claro, aquí hai unha estrategia de manipulación e compre denunciala. Pero a denuncia non pode consistir en afirmar que as mudanzas climáticas non teñen relevo ningún, non? Teremos que artellar un proxecto distinto sobre a base da combinación do vello e do novo. De tal xeito que o que só considere o vello ou só considere o novo, supoño que estará restando activos importantes ao que podemos e debemos facer.
Fíxame antes de que estes últimos días lembrei unha frase redonda que correu polas redes sociais hai un par de anos e que desde o meu punto de vista daba no albo dunha das dimensións do debate que propós. A frase decía: tú que estás tan indignado coa corrupción, xa verás como vas flipar o día que te decates do que é a plusvalía. Ollo coa frase, porque dá, repito, no albo. Canto tempo dedicamos a discutir sobre a corrupción e canto tempo asignamos a discutir sobre a plusvalía. Non negarei que a corrupción é un fenómeno importante, estructural, sistémico, mais a plusvalía remete á explotación cotidiana de miles de millóns de seres humanos cada día. E porén, non falamos disto. Parece que a plusvalía é un fenómeno interiorizado, aceitado como normal, e en trocas distraen a atención provocando que discutamos sobre a corrupción. Perdón. Grazas, profesor. Son dúas preguntas nunha. A primeira é de que forma se poden organizar ou artellar as persoas, as xentes que puxan por eses valores de democracia directa e autoxestión. De que forma, de que maneira, deixando aos elementos teóricos todo o máis longo que poidamos. E a segunda é en que corrente de pensamento, en que línea de acción directa ou de acción política estaba Buenaventura Durruti. Moitas gracias. Isto habería que preguntarlle ao Durruti, non? Sabes que hai moitas polémicas sobre o que pensaba en relación coa incorporación da CNT-FAI, primeiro ao goberno da Generalitat de Cataluña e máis adiante ao propio goberno republicano español. As polémicas se derivan do feito de que parece que Durruti estaba en contra, mas o certo é que tampouco se expresou de maneira rotunda, supoño que nun momento moi delicado, a guerra civil, procurando manter algún tipo de disciplina no interior das organizacións nas que militaba, non? Como reaxiría Durruti no momento presente ao ver onde estamos? Desesperaríase, non? Non acreditaría no escenario que temos chegado, non? Mas, de todos os xeitos, tampouco idealicemos moito a figura de Durruti, non? Porque hai aquí un alicerce de culto á personalidade que non é moi saudável, non? Está ben eso de levamos un mundo novo nos corazóns, mas Durruti era un entre moitos, non? Con respecto ao primeiro, case me sinto tentado de responder, que me coñecedes, ben sabedes que empreguei moitas veces esta resposta coa mellor frase de galegos que escoitei nunca. Mas antes de facelo, vou lembrar a miña desesperación ante a dificultade extrema de facer o que ti reivindicas, ou ao menos a dificultade extrema de facelo a través das organizacións xa perfiladas. Poño un exemplo do que quero dicer. Penseino moitas veces nas últimas semanas. A maior parte da solidaridade no Estado español conrollaba vendo o mundo libertario, tamén de algún pequeno partido comunista. Tan difícil é pôr de acordo as organizacións libertarias para que desenvolvan unha campaña conxunta, tanto máis canto que non parece que existan diverxencias no que atinxe a Rollava. En relación con outras materias poden existir. En relación con Rollava, que diverxencia hai entre a CNT ou as CNTs, a CXT, Solidaridade Obrera, os Ateneos? Por que non nos pomos de acordo? Digo o mesmo da discusión sobre o clima. Por que a perspectiva libertaria, que creo que é moi clara, de denuncia do capitalismo, non permite achegar un proxecto común e unitario? Isto invita a concluir que as posibilidades de que por aí, por arriba, entre aspas, cheguen as respostas son moi limitadas. Probablemente sabes que hai, perdóme no tempo, 3 ou 4 anos, tentamos crear unha organización transversal, mal que ben como a que defendín ao final, que se chamaba Apoio Mutuo. Eu fun en Madrid ás primeiras asembleas de Apoio Mutuo,
e pareceume que a cousa cheiraba ben. Aí había xente que reflectía a conciencia dos efeitos noxentos do sectarismo, do fragmentarismo no mundo libertario. Había xente da CNT, da CXT, de centros sociais ocupados, de editorias libertarias, de asembleas do 15M. 6 meses despois apareceu a primeira escisión, que separou, non eran exactamente os termos, mas permitideme a ironía, Apoio Mutuo Madrid de Madrid Apoio Mutuo. E cando un preguntaba polas razóns desa separación, nen sequer neste caso se invocaban o de sempre que son diverxencias persoais. Non estaban nada claras. Isto significa que temos algún problema de fundo. Cal era a frase de Galegos, esa que anunciaba? A historia conta que un gaiteiro de Lugo, un home moi velliño, de máis de 80 anos, foi convidado a participar nunha palestra sobre gaitas en Asturias. En determinada altura fixeronlle unha entrevista nunha radio local. O xornalista preguntoulle que pensaba de Evia, este gaiteiro asturiano que toca unha gaita un pouco heterodoxa, semi-electrónica, sen soprar. Compre supor que o gaiteiro de Lugo era un gaiteiro tradicional que non gostaba do que facía Evia, mas debeu pensar: e que gaño eu con cargar contra un colega contra o que polo demais non teño nada. E deu cunha frase que recomendo para sair airoso dunha pregunta como a túa. Dixo, dixo en español, dixo, pues verá usted, si le digo la verdad, le mentiría, non? O xornalista decatouse a xiña de que debía retirar a pregunta. Non tentedes analizar polo miúdo a frase porque non ten ningún sentido en termos de lógica formal, mas é moi eficiente. Hola, enhorabuena, profesor, por a palestra. Ex-profesor, Ex-profesor. Vale. Un par de cousas. Unha sobre o tema anarquista no campesinado galego. Antes falabas das unións agrarias. Digo, por pedir información, é dicir, hai presencia organizada de anarquismo no campesinado galego ao largo do século XX, ou máis ben hai que, digamos, vinculalo ao que chamabas antes máis precapitalismo que anticapitalismo, digamos, certo o mellor espírito reivindicativo dentro do campesinado, ou se pode facer unha comparación da forza do anarquismo no caso de Galicia respecto a outras zonas do Estado. Me refiro ao mundo rural. Eso por un lado. E por outro lado, respecto ao tema nacionalismo, si entendín ben. É dicir, non sei se o que a mellor se defende, o que defendiches, é algo como independencia, pero non nacionalismo, non? É dicir, en certa maneira, a autodeterminación pode ser unha idea fora do marco nacional, non? Si eso é así, si a mellor non sei se estou no certo, non? Pero ao mellor, enlazando co que decía a compañeira acerca da esquerda posmoderna, si eso significa algo, si hai algún tipo de vínculo aí tamén, é dicir, o feito de desbordar o marco nacional, desbordar unha certa, vamos a decir, lógica forte da identidade ou algo así, non? Si pode ter alguna vinculación con unha nova esquerda que reivindique independencia sin nacionalismo. Non sei se estou no certo. Empezou polo segundo, un terreno lamacento este. A ver, teño dúas posibilidades de razoar. A primeira dirá escuetamente que eu acredito no dereito de autodeterminación polo que dixen antes, porque me costa moito traballo defender o contrario, non? Sería impor unha realidade a xente que probablemente defende un proxecto distinto. Ese direito non é o meu proxecto de fundo. Simplemente digo que prefiro que os cataláns poidan votar nun referendo a que non. Non vou máis lonxe na afirmación. E anuncio a miña vontade de respeitar o que decidan, aínda que non me goste. Alguén me acusou de ser un defensor do independentismo catalán. Eu dixen, non, eu defendo
o dereito dos cataláns a decidir o seu futuro. Si deciden optar por unha Cataluña independente, parecerame ben, e si deciden apoiar unha Cataluña integrada en España, parecerame tamén respeitável. Isto que pode parecer tan sinxelo, sen embargo, no debate español destas horas é unha loucura, non? Eu creo que é un principio democrático elemental que non ten nada que ver en sí mesmo con un proxecto libertario, simplemente prefiro isto ao outro. Alén disso, é verdade que o que dixeches pode ser unha explicación da miña percepción, tería que pensalo con máis polo miúdo. Tú sabes que en novembro de 2014 se celebrou un conato de referendo en Cataluña. E ese conato de referendo materializábase nunha dupla pregunta. A pregunta inicial era: quere vostede que Cataluña sexa un Estado? A segunda pregunta era: quere vostede que Cataluña sexa un Estado independente? A primeira pregunta era un pouco estúpida, porque non sei que agregaba. Un Estado tamén é Baviera en Alemanha, non quer dicer nada o termo Estado neste contexto. Boa parte do movemento libertario catalán decidiu apoiar a convocatoria do referendo trocando as preguntas. A primeira pregunta era: quere que Cataluña sexa un Estado? Non. Quere que Cataluña sexa independente? Sí. En realidade, o miolo da expresión non era autodeterminación sin nacionalismo, sino autodeterminación sin Estado, que é outra perspectiva de interpretación, non? Alguén podría preguntarse os meus textos sobre isto que eco teñen en Cataluña, moi reducido. Por qué? Porque eu defendo a autodeterminación sin Estado. Ollo, defendo a autodeterminación, e cada quen que decida o que queira. Mais, cando teño que responder ao que eu penso para o futuro de Cataluña, defendo unha Cataluña independente sen Estado. E esta é unha posición que non encaixa no debate político catalán nin no español, non? Non é unha posición cómoda, non? Mas creo que é a posición decente do movemento libertario local. A mí non me importa que Cataluña sexa independente, faltaría máis, non? En fin, cada quen que sexa o que decida ser. Con respecto ao primeiro, a ver, hai uns meses apareceron unhas imaxes acompañadas de texto moi interesantes sobre unha federación local da CNT en Meirás, onde está o Pazo, e era unha federación agraria. Compre recoñecer que era unha excepción. Onde alicerzou a CNT na Galiza? Nos traballadores e nas traballadoras do mar, os pescadores, os estaleiros, nas minas, nos ferrocarrís e nas poucas empresas importantes que había. Poño o exemplo da tabacadeira da Coruña. No mundo rural a presenza foi moi limitada. Por que? Entendo eu. Porque estaba o agrarismo de por medio. E había unha corrente dentro do agrarismo de carácter orgullosamente libertario. De tal xeito que xa desenvolvía as funcións que a CNT, na teoría, podería desenvolver. Algo que non sei se foi conflictivo ou non. Non coñezo ben a materia. Callo agora que é unha discusión interesante. Como reaxiu a CNT, a Confederación Regional Galaica, ante a certificación de que había unha realidade de labregos que desenvolvían prácticas libertarias, mas non estaban sindicados no mundo da CNT? Non o sei. Non teño coñecemento de que fora unha materia singularmente conflictiva. Agrego unha observación xeral. A CNT na Galiza foi un sindicato moi importante, aínda que de novo este é unha historia esquecida, non? Aí tendes un libro que como título xeral para retratar a deriva do movemento anarquista español fala de los olvidados de los olvidados, porque parece que dentro da estructura das memorias o movemento libertario está no último cantiño, non forma parte da recuperación. Aínda lembro un texto para min impactante dun moi coñecido catedrático de historia galego sobre a represión en Santiago de Compostela en 1936. Non aparecen os libertarios e os anarquistas, cando foron que empuxeron a maioría dos mortos. Isto é un exercicio de censura auténtica, non? Algúna vez lín, pareceme que o dado é certo, que a Coruña era a capital de provincia española
na que en termos porcentuais a súa presenza resultaba ser máis forte en comparación coa UGT. Era a cidade máis anarquista do país. Isto compre que o lembremos, porque se a memoria do agrarismo está esquecida, a memoria do anarquismo local tamén está esquecida, a pesar dos traballos meritorios realizados por historiadores como Dionisio Pereira ou Eliseo Fernández. Mais teño a impresión de que esta é unha memoria que compre recuperar. É unha memoria tan nosa como calquera outra. Non hai máis preguntas? Fell into the ocean. Bueno, pues como Noelia marchou, sabe mañá. Despido un seu, gracias por vir. Rested all against the sea. Pola súa generosidade para Have a better life.